Que tal, como están? Benvidos. As redes sociais poñen nas últimas horas no punto de mira o concelleiro de Medio Rural, Rafa Peña, por uns comentarios escritos polo edil antes de tomar posesión do seu cargo no seu Facebook, uns comentarios nos que se alegraba da morte de Fraga ou descalificaba o colectivo homosexual. A oposición pediu explicacións, o alcalde Martiño Noriega di que rexeita facer unha caza de bruxas. O alcalde de Santiago saiu hoxe na defensa do seu concelleiro de Medio Rural despois de que se fixeran públicas unhas mensaxes de Facebook nas que Rafael Peña verquiu insultos e descalificacións ao Papa, ao Rei, á familia real, á Igrexa ou a Manuel Fraga. A oposición foi moi crítica con esta cuestión. Dende o PP piden responsabilidades e no PSOE cualifícannas de inaceptables porque amosan, din, pouco respecto democrático. E por iso que Paco Reyes lle pide a Martiño Noriega que aclare se está de acordo ou rexeita estas mensaxes. Pois nos o que sí que exiximos ao alcalde Martiño Noriega é que diga se está de acordo ca linguaxe sexista e homófoba que utiliza o concelleiro Rafa Pena e se está de acordo co contido deses tweets ou o rexeita. Iso é que o Grupo Municipal do Partido Socialista pide, que o alcalde Martiño Noriega diga se está de acordo co contido destes tweets ou o rexeita. Noriega dixo que non vai iniciar unha caza de bruxas por un asunto, matizou, de hai 2 anos ou 3. O alcalde entende que estas mensaxes enmarcanse no ámbito da liberdade de expresión. Evidentemente, haberá expresións máis ou menos afortunadas, cuestións cas que podas ou non podas coincidir, pero forman parte desa liberdade de expresión. Eu creo que ese é un tema bastante espiñento. En concreto, evidentemente, no debate político, nós non imos entrar en ese tipo de cuestións, non lle damos peso e validez ás preocupacións que podan ter o Partido Popular que nos parecen interesadas. Creemos que hai outros asuntos de moita maior preocupación para a cidade e incluso de asuntos que podan afectar ao Partido Popular que sí que son graves e afectan estructuralmente ao propio partido en casos de corrupción. Si se queren abrir esos debates, nós aí non imos a entrar. Sobre unhas mensaxes homófobas, Noriega alude ao seu apoio constante ao colectivo gay e que xusto esas descalificacións foron descontextualizadas porque en realidade trátase da letra dunha canción. E mentres continúa a actividade no Concello, esta mesma mañá o edil de Medio Ambiente mantiña unha reunión cos alcaldes de Teo e Vedra e co concelleiro do ramo en Ames. Tratan de trazar un camiño para mancomunar servizos básicos como o lixo ou a electricidade. Aínda que non estaban, Oroso e Boqueixón amosaron o seu desexo de participar destes acordos. Xanduro explicou que aínda que queda moito por traballar, estes primeiros pasos son importantes. Segundo o edil, a legislación actual é moi restrictiva e os procesos para mudar a situación van ser complexos. Entre as alternativas que se barallan, dixo Duro, figuran a recuperación da mancomunidade ou a creación de empresas conxuntas. Pola súa parte, o alcalde de Teo salientou que xa están repartidas as tarefas nas que afondará cada un dos concellos. Distribuímos un pouco as tarefas de dinamizar os distintos aspectos nos que colaborar. Por exemplo, no caso de Teo, que é o noso, pois quedamos encargados un pouco de traballar nun contrato de facturación eléctrica conxunto, pois nos temas dos lixo outros concellos. Se trata de ir desbrozando o camiño. Estes primeiros avances serán lentos, pero son imprescindibles para tomar decisións, sobre todo en cuestións que teñen unha implicación a longo plazo. Se falamos do lixo, por exemplo, a decisión que tomemos vai a condicionar durante moitos anos toda o proceso, non? Entonces teñen que ser decisións moi fundadas, moi ben estudiadas e con garantías a anos. E case de maneira simultánea, o alcalde mantiña outro encontro, neste caso co Club Financiero de Santiago. Segue así a rolda de contactos de Martiño Noriega con colectivos sociais da cidade. Esta primeira toma de contacto serviu para analizar distintos aspectos da actualidade de Santiago e de xeito máis concreto das infraestruturas en marcha ou as obras neste momento. Neste senso, Roberto Pereira amosou o compromiso do Club Financiero de apoiar ao Concello nas negociacións co Ministerio de Fomento para mellorar as obras de remodelación da autoestrada AP9. Ademais de ampliar os carrís do vial ao seu paso por Compostela, a entidade entende que dende o Goberno Central e Audasa deberían incluir no mesmo proxecto a creación dun enlace orbital na saída norte e outra saída para a Cidade da Cultura.
A posición do Club Financiero neste momento é de defender e apoiar o Concello para que se acometan, se pode ser, ao tempo que se está facendo a ampliación da P9, o enlace orbital, e tamén o enlace ca Cidade da Cultura. Ten un compromiso o alcalde como representante da cidade do apoio do Club Financiero para insistir ante Fomento. Escoitábamos ao principio a Paco Reyes, o voceiro socialista, nunha rolda de prensa na que falou de políticas de vivenda. Estivo acompañado por un vello coñecido no Pazo de Raxoi, por Xosé Sánchez Bugallo. Xosé Sánchez Bugallo acompañou hoxe o voceiro do Grupo Socialista para presentar unha proposición non de lei que xa rexistrou no Parlamento gallego sobre vivenda pública. O deputado e exalcalde solicita nesa iniciativa que Xunta e Concello asinen un convenio no marco do Plan de Vivenda 2013-2016 que permita sacar adiante o solo municipal xa urbanizado na época na que aínda funcionaba en Mubisa. Suelo urbanizado, suelo pagado. Aproximadamente 18 millóns de euros se pagaron por ese suelo e por esa urbanización. 18 millóns de euros, non falamos dunha cifra menor, pero non se fai ninguna. E 1.200 familias en lista de espera, esperando que se construya a súa vivenda. Nós o que propoñemos, ademais, ahora que hai cambios na consellería e que recientemente entrou unha conselleira nova, e que tampouco fixo nada no ano que leva, o que pedimos é que se asine un convenio entre o Concello de Santiago e a Xunta de Galicia, como os que se asinaron con anterioridade. Este asunto tamén se levará ao pleno da corporación o entender que xa que ese solo está pagado e urbanizado non se debe abandonar. Falouse concretamente do SUM 5 en San Lázaro, do SUM 22 de Volta do Castro e o SUM 11, 12 e 14 do Castiñeiriño. Paco Reyes pola súa parte falou da permuta que vai realizar o Instituto Galego de Vivenda e solo ca parcela de Xoán 23 a cambio de levantar 60 pisos en Lamas de Abade. Segundo unha resposta dada polo PP no Parlamento da que se fixo eco o voceiro do PSOE, os populares manteñen a intención de construir estas vivendas de luxo carón da catedral. E imos coñecer as últimas novidades no xuízo polo caso Asunta Basterra, que continúa nos xulgados de Fontiñas. Polos xulgados de Fontiñas seguen a pasar as testemunhas citadas para prestar declaración no caso no que se xulga aos pais de Asunta Basterra pola morte da pequena. Nesta oitava xornada, o abogado de Rosario Porto considerou que os relatos destas persoas están desmontando a teoría de que a nena lles estorbaba aos seus proxenitores. Gutiérrez Aranguren dixo neste sentido que os testemuños escoitados durante as sesións reflicten a imaxe dunha pequena feliz e querida. Hoxe compareceu por videoconferencia dende Madrid o coñecido como home do seme, xa que o seu perfil xenético coincidiu coa mancha atopada na roupa de Asunta. Ramiro Cerón, que chegou a estar nun primeiro momento imputado no crime, destacou que nunca coñeceu a nena nin o seu entorno. Ademais, apuntou que no 2013, cando ocorreron os feitos, el non estivo en Galicia. A proba que relacionaba a este individuo co caso quedou desbotada ao considerarse que se contaminou nos laboratorios da Garda Civil de Madrid, onde se analizou a camiseta de Asunta. Cine de vanguarda que asume riscos e cunha linguaxe moi persoal. Volvemos falar de Curto Circuito, que unha vez máis comezou unha nova edición en Compostela. Máis de 100 películas, sempre en formato curto, integran a 12ª edición dun festival que comezou sendo moi modesto e que hoxe goza dun gran recoñecemento na nosa cidade. Trátase de Curtocircuito, toda unha mostra dun cinema que arrisca e que foxe dos formatos tradicionais. A súa mirada innovadora e o seu estilo de vanguarda convértense nun distintivo do arraigado evento, que este ano quere homenaxear a unha destacada figura no cinema experimental e documental, Jürgen Leth. No festival centraránse sobre todo nos seus grandes filmes deportivos. El ten a virtude de retratar a persoeiros claves no mundo do deporte como Eddy Merckx, como Michael Laudrup, e como moitos outros, non únicamente a deportistas individuais, tamén a colectivos como xogadores de ping-pong chinos. De verdade que para min, eu sempre o dixen, hai dous grandes cineastas que filman o deporte
cun talento e cunha mirada excepcionais, que son Leni Riefenstahl e Jürgen Leth. E por eso imos facer ese foco no que é a parte deportiva. Jürgen Leth presentouse como un representante do cinema independente e dixo sentirse moi a gusto en curtocircuito porque amosa un cine co que se identifica. I'm happy to be in this beautiful town. Hoy estou moi contento de estar aquí na cidade, nunha cidade tan famosa como esta, en un festival con tantísima reputación como Circuito. A min gustame pensar que son un representante do que é o cinema independente, que é un cinema, ademais, libre, que este festival programa, non? Entón, pois, bueno, vai un pouco, digamos, o seu cine na liña que el quere desenvolver e que desenvolve. O reputado cineasta danés non quixo acabar a rolda de prensa sen manifestar o seu gusto por España e en concreto por Galicia, pois declarouse todo un fan da nosa comida. E máis cousas, o Consello Superior de Investigacións Científicas acaba de sacar ao mercado internacional un libro que se ocupa da figura da muller peregrina na Galicia medieval. Ata hai 50 anos, os estudos que se centraban no fenómeno das peregrinacións e os peregrinos na Idade Media esquecíanse absolutamente das mulleres. Hemos comprobado como en relaciones de permisos que se concedían para peregrinar a hombres y mujeres, los autores seleccionaban a los hombres y se saltaban de los listados, de simples listados, los nombres de las mujeres. Es decir, nos encontramos ante o bien la oscuridad historiográfica sobre la presencia de las mujeres en los caminos de peregrinación o bien frente al silencio activo y buscado que convirtieron a las mujeres en peregrinas mudas para la historia. A obra, dividida en 10 capítulos, ocúpase de figuras tan coñecidas como María Valteira, Brígida de Suecia ou Isabel, princesa de Aragón, pero tamén de mulleres menos nobres e santas, máis estafadoras e mendigas, aquelas mulleres que posuían unha virtude máis relaxada. Sobre todo porque desde por lo menos el siglo VIII hay una doctrina eclesiástica que trasciende lo eclesiástico y se introduce en lo social que dice que la mujer debe permanecer enclaustrada en su casa, en su ámbito doméstico, porque solo de esa forma se podrá preservar la virtud de la mujer. Que la mujer trascienda lo doméstico, lo privado, hacia lo público es un peligro, pero que una mujer sola, o aunque sea en compañía de otras mujeres o incluso con otros varones, se dedique a peregrinar, o sea, a recorrer distancias que a veces eran no solo de cientos, sino de miles de kilómetros, era multiplicar por muchos enteros la posibilidad de pecar y de perder la virtud, que era al fin y al cabo el elemento principal que se demandaba en las mujeres de la época. O libro publicado pola editorial británica Ashgate xa se convertiu nunha das ferramentas máis solicitadas polos estudosos do tema e atópase nas mellores bibliotecas de todo o mundo. E imos xa con algunhas propostas para o seu tempo de lecer que xa se recollemos na nosa axenda. Damos xa paso ao tempo, unha información que nos facilita Meteo Galicia. Mañá venres os ceos estarán pouco anubrados soamente con intervalos de nubes de tipo alto que non deberían impedir o paso do sol. As temperaturas ascenderán durante esta xornada entre lixeira e moderadamente. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable.
A xornada do sábado virá marcada polo achegamento dunha borrasca dende o Atlántico. Así, os ceos permanecerán anubrados con chubascos que comezarán polo litoral atlántico durante a mañá e que se estenderán a toda a comunidade co avance do día. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso, mentres que as máximas descenderán. O vento soprará frouxo de compoñente sur. Aínda o domingo, Galicia estará baixo influencia das baixas presións. Con esta situación agárdanse intervalos anubrados con chubascos intermitentes, mesmo localmente treboentos. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán de compoñente sur en xeral, moderados no litoral atlántico e frouxos no resto. Mañá venres en Compostela teremos néboas matinais e nubes altas con grandes claros. As temperaturas ascenderán cunha mínima de 11 graus e unha máxima de 22. O sábado empeora a situación con ceos anubrados e posibilidade de chuvias intermitentes toda a xornada. As temperaturas mínimas ascenderán ata os 13 graus e as máximas caerán ata os 17. O domingo continúa a inestabilidade con ceos cubertos e chuvias intermitentes. As temperaturas ascenderán quedando a mínima en 15 graus e unha máxima de 18. Con isto rematamos este repaso á información deste xoves en Santiago. Continuamos logo no preguntoiro con máis actualidade. Acompáñanos hoxe a primeira tenente de alcalde, María Rozas. Con ela imos conversar de seguido. Graciñas por atendernos.